Bueno, boas noites, xa pasaron as 12 da noite. Estamos todos encantados aquí, temos un ambiente moi festivo. Espero que os do PP non o teñan tanto. Parece que Fonferrol están tendo problemas, entonces todos estamos encantados. Parece que xa empezan a ter problemas. O sea que moi ben. Xa todos me conocedes, ademais, tanto os de Esquerda Unida como os de Irmandiños. Aquí somos unha alternativa natural en contra de todo o que quedan de digan os demais. É dicir, aquí non estamos aquí para facer unha campaña electoral, senón que estamos para votar de donde están os do PP, porque nin Fraga faría o que están facendo eles. E agora xa estamos facendo campaña electoral. Xa sei que aquí non fai falta que faga campaña electoral, pero esta coalición é para eso, para votar os do PP, para que podamos a partir de agora ter unha Galicia libre, libre de cambiar absolutamente todo o sistema económico que estes nos están implantando, porque nos están quitando todo o que con moito esforzo conseguimos durante moitos anos. Así que pa diante, compañeros, todos pa diante, porque llevamos a gañar o PP, porque non queremos que nin estén nin o señor Feijó, nin o señor que está en Madrid, que isto é moi importante. Temos que ser esa mira moito máis lonxe. O que pase hoxe en Galicia, a partir de agora en adiante, o que pase o 21, é o que vai, estamos no punto de mira de toda España. Temos que facer todo o posible para cargarnos o PP, no mellor sentido e no peor sentido tamén. Veña, pa diante todos, e que temos que gañar. Bueno, boas noites. Como dixo Mariluz, non é cuestión de dar un mitin aquí. O meu nome é Antón Sánchez, son o número 3 da candidatura pola Coruña. Represento a Coruña, área metropolitana, aínda que son da aldea, son de Bergondo, pero bueno, intentarei quedar ben diante dos urbanitas. Creo que vamos a dar o golpe, vamos a dar o golpe electoral, porque creo que esta coalición é o que moita xente levaba esperando. Esta xente desencantada e xente que non tiña xa ganas de participar en política está encontrando na alternativa galega de esquerda unha nova, un novo xeito de facer política, un xeito co cal ilusionarse e cambiar de verdad as cousas. Vamos dar o golpe, para iso necesitamos provocar o efecto bola de neve, ou a parábola do grau de mostaza, ou como que irades. Para iso se necesita moita moral, falar moito, convencer a xente. Vin antes por aí a Muruzábal, que el dixo que en Cambre se encargaba de conseguir 500 votos. Esa é a óptica que quero ver en todos vós, a actitude. Moito ánimo para convencer a xente. Queremos non ser só flor de un día, queremos que isto signifique un cambio profundo no sistema, porque non hai que cambiar só os xestores do sistema, hai que cambiar o sistema en sí. É un sistema aberrante, homicida, e é o momento da rebelión cívica. Solo quero recordar, fai 200 anos, máis ou menos, había un movimento obreiro que preconizaba que había que destruir as máquinas. Os marxistas dixeron que non as había que destruir, que as máquinas, si eran propiedade do proletariado, iban a liberar o proletariado de moitos sufrimentos. Pois agora mesmo nunca houbo tanta tecnoloxía, nunca houbo tantas posibilidades de benestar das persoas, e o único problema é que esas posibilidades están nas más dunhos poucos. Polo tanto, hai que quitarlas das más e hai que empezar hasta acadalo. En Galiza, ademais, neste momento as eleccións significan algo máis que o cambio en Galiza, que xa de por sí é importante. Como decía Mariluz, hai que parar o PP. Hai que parar o PP como primeiro paso para unha rebelión que ten que ser a nivel global. Hai que cambiar a nivel global tamén. E Galiza ten que darlle unha mensaxe ás políticas neoliberais. Hai que paralos en Galiza para empezar a paralos no resto do Estado, en Europa, este tipo de políticas. Si Feijó consigue a maioría, vai ser un respaldo para esas políticas. En cambio, como non a vai conseguir, a partir de aquí vai ser un exemplo para outros territorios e vai a desencadenar unha protesta, un movimento social máis amplo. Moita forza, moito ánimo e actitude Muruzábal.
Thank you.